sabemos, bueno, que estamos en campaña para as eleccións municipais e hai que facer o que non se fixo durante estes 4 anos. Estamos mirando que hai camiños. Bueno, este ano o Concello está facendo un esforzo moi grande en asfaltar camiños municipais, en humanizar varios tramos de viais tamén neste Concello, que, bueno, temos que reconocer que, mira, por fin se vai a facer o Celas e por fin se vai a facer o camiño de Covelo, e iso, pois, benvido esa, que é mellorar a seguridade dos veciños e o tránsito dos vehículos tamén. Pero sí que hai outros camiños que non están recollidos en ningún presuposto e que se están asfaltando, e queríamos saber cales son eses camiños e que criterios se siguen para asfaltar uns e outros non. É certo tamén que hai un inventariado de camiños que se acaba de aprobar, pero, bueno, queríamos ter coñecemento desde a oposición cales son eses camiños que van a asfaltar fora de os que están xa recollidos nos diferentes proxectos xa aprobados polo Goberno. A esa voucha contestar. Son os camiños que nos piden os veciños. Pediría que se hai esas relacións de camiños que está xa decidido polo Goberno, que non fagan chegar, simplemente iso, ter coñecemento onde se gastan. É a miña folla de ruta de traballo, non lla vou a entregar. Nós simplemente estamos preocupados onde se gastan os recursos do Concello, que queremos ser coñecedores onde se están invertindo. Bueno, pois cada vez que se fai un camiño, vai abaixo, pregunta quen o contratou, como se contratou, canto costou, e non lle vou a dar a miña axenda de traballo vostedes que o que teñen que facer. Pero non me derive para un sitio que realmente está por unha información, pois estou dicindo que foto de arriba, fai 2 meses que solicitamos esa información e non madero.